Bos días, señoras e señores deputados, persoal da Casa, medios de comunicación, público que nos acompaña. Bueno, pois convocamos esta sesión extraordinaria e urxente por un motivos que vou a ler dentro de un ratiño, pero antes de nada, quero dicir que se acaba de producir a ratificación do escrito que se había metido o día 29, por tanto, está todo en orde, según dice a señora secretaria, e a xustificación desta convocatoria urxente do Pleno, este 2 de marzo, o texto dice o seguinte: logo de ver o escrito de renuncia ao cargo da deputada provincial, dona María Elena Candia López, presentado con data 29 de febreiro de 2020, no que manifesta a súa renuncia, realízase con motivo de concorrer como candidata do Partido Popular de Lugo ás eleccións do Parlamento de Galicia o día 5 de abril de 2020. Tendo en conta que o prazo de presentación de candidaturas para as citadas eleccións para o Parlamento de Galicia remata o día 2 de marzo de 2020, por todo elo, procede a convocatoria urxente do Pleno desta corporación para o día 2 de marzo de 2020, xustifícase no artigo 23 da Constitución Española de 1978, relativo ao dereito dos cidadáns a participar nos asuntos públicos directamente ou por medio de representantes libremente elixidos en eleccións periódicas por sufraxio universal, así como no artigo 4.2c da Lei 8/85 de 13 de agosto de eleccións ao Parlamento de Galicia. Ben, con esta xustificación, sometemos a consideración do Pleno a ratificación se procede do carácter urxente da presente convocatoria. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. E o punto número 2 toma de coñecemento de renuncia ao cargo da deputada provincial dona María Elena Candia López. Hai unha proposta que fai a Presidencia, que dice o seguinte: proposta de declaración de vacante por renuncio ao cargo da deputada provincial dona María Elena Candia López. Tras ver o escrito presentado en data 29 de febreiro de 2020 pola señora deputada provincial desta corporación, dona María Elena Candia López, membro do Grupo Provincial do Partido Popular, polo que manifesta a súa renuncia ao cargo de deputada provincial, resultando que, de conformidade co artigo 9.4 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico de Administracións Locais, Real Decreto 2568/86 do 28 de novembro, en relación co artigo 208 da Lei Electoral Xeral, a renuncia é causa de perda da condición de deputada provincial. Considerando que a declaración de vacante é competencia do Pleno e de conformidade coa instrución da Xunta Electoral Central de 10 de xullo de 2003, deberá indicarse o nome da persoa que, a xuicio desta corporación, corresponde cubrir a vacante, debendo comunicarse tal evento á Xunta Electoral de Zona para os efectos de proceder a cubrir a vacante na forma prevista no artigo 208.1 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral. Vistos os artigos citados e informe xurídico que obra no expediente, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, tomar coñecemento e aceptar a renuncia ao cargo de deputada provincial presentada por dona María Elena Candia López. Segundo, declarar a vacante producida pola renuncia ao cargo da deputada provincial dona María Elena Candia López, correspondendo cubrir a vacante a xuicio desta corporación a don José Manuel Gómez Puente, por ser o primeiro suplente que figura na acta da Xunta Electoral de Zona de Mondoñedo de data 4 de xullo de 2019 e comunícolle a Xunta Electoral de Zona para a súa provisión legal. Axunto está o informe de Secretaría que avala toda esta proposta que se acaba de facer, así que, por lo tanto, tomamos en consideración a renuncia que presentou a señora diputada ata o día de hoxe desta corporación. Eu creo que, se vostede quere, ten un turno de palabra para despedirse de todos os compañeiros que tuvo vostede nesta casa. O máis brevemente posible, aínda que tamén recoñezo que será a intervención da máis complicada para min e da máis agradable para escoitar para vostedes. Como se fixo público nos días anteriores, incurre en min unha condición de inelixibilidade
toda vez que aceptei a proposta de encabezar a lista ao Parlamento de Galicia polo partido que represento. Sen abandonar de onde veño, e tendo moi claro de onde veño, e tamén cales son os meus compromisos, tanto ca miña cidade como ca miña provincia, asumo esta responsabilidade porque creo firmemente nun proxecto e confío nun líder. Son deputada nesta institución dende o ano 11 e a miña vehemencia e carácter que se manifestaron en algunhas ocasións nos debates nos que podía discrepar co resto de forzas da corporación, tamén teño que reconocer que se traduce coa mesma intensidade nun momento de especial sensibilidade e sentimento de especialmente agradecemento a todas as persoas que me acompañaron durante este tempo. En primer lugar, e non pode ser de outro xeito, a todos os funcionarios desta casa, un grupo cuantitativamente moi importante, pero cualitativamente tamén excepcional. Permitídeme que por proximidade e non por outras cousas cite a atención que comigo sempre tiveron o Departamento de Actas, o Departamento de Contratación, os representantes dos traballadores, que tamén se moveron momentos de especial sensibilidade, refiro aos sindicatos, e tamén, dunha maneira moi especial, os gardas de seguridade desta casa, que, como co meu desorden habitual, sempre viña sin chave e a calquera hora do momento tiveron unha atención exemplar. E o mellor pode parecer o persoal menos importante da casa, pero a calidade e a profesionalidade gustaríame tamén destacala. É indudable que foron momentos moi distintos, con 4 presidentes, no que incluso tiven a honra de presidir unhos meses e que en algún momento, hasta os meus fillos non o vou dicir porque non os teño, pero a miña familia poderá ver en algún momento esa foto nunha parede desta institución que non deixa de ser un símbolo, non? Un símbolo dunha participación en política de min que intentei facelo sempre ca maior coherencia. Evidentemente, se nos debates en algún momento alguén puido sentirse ofendido, é o momento tamén de, por suposto, pedir disculpas, tanto aos compañeiros que hoxe estades aquí, así tamén como outros que agora xa non están. Un especial agradecemento a todos os compañeiros do meu grupo político, especialmente algún que xa non está aquí agora. Isto me a referir a Manolo, Manolo de Baralla, que seguro que vos dades conta, que tamén dunha maneira moi comprometida sempre depositou a confianza na miña persoa. E que dunha maneira tamén moi triste, moi xoven realmente, nos abandonou. En todo caso, asumo esta nova responsabilidade cos mesmos compromisos e co convencemento que esa nova etapa me permitirá incluso poder estar nun mellor posicionamento para cumplilos e póñome á disposición de toda a provincia e de todos os veciños. Non quería despedirme, intentando, como dixen, ser o máis breve posible, sin poñer en valor unha etapa. É indudable a que puiden ser presidenta, pero tamén a que marcou a legislatura pasada, en donde dous partidos que son, en principio, ou por ahora, os partidos que ostentan maior representación, foron capaces de construir, de desbloquear situacións complexas, das que en calquer momento poden darse, pero que non sempre hai a habilidade de dar solución. Por iso, e polo meu agradecemento a todos os presidentes, tamén ao que agora nos preside a institución, moi especialmente pola celeridade e polas facilidades que puxo en marcha para poder executar
esta renuncia ou para confirmar esta renuncia. Remato, creo que era Churchill o que o decía, que construir pode ser a tarefa lenta e laboriosa de anos, pero destruir é un acto irreflexivo dun só día. Con ese espírito, o máis constructivo e positivo posible, sigamos construindo nesta institución, en esta provincia, que os que identificamos a política como un instrumento para mellorar as cousas e para intentar resolver os problemas que poida ter a xente, pois, sen dúbida, debe de ser unha das máximas que nos inspire. A min intentou inspirarme o tempo que tiven aquí, en donde teño que recoñecer que aprendín moitísimo de moitos funcionarios que cunha gran xenerosidade aplican pedagogía e didáctica cada vez que o necesitei. Creo profundamente que queda o grupo perfectamente representado, con un grupo maravilloso. Non é só fruto do afecto, eu creo que hai datos máis que obxectivos que o demostrarán, e desexar pois a mellor das suertes para todos. Creo, sinceramente, que será tamén a suerte dos veciños e veciñas da nosa provincia que teñen que ser a nosa principal prioridade. Así que moitas gracias a todos. Seguimos traballando e coincidindo no día a día. Supoño que políticamente non me desearán sorte, pero en todo caso, sexa como sexa, na miña persona, pois siguen, todo o mundo ten o meu teléfono, a miña disponibilidade, compromiso e a mesma cercanía estará a disposición de todos vos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Elena. Entendo a súa emoción porque a min tamén me ocurriu cando deixei a casa para que vostede vai. Cando voluntariamente tamén deixei aquela casa, pois tamén sucedeu algo parecido. Non sei se o voceiro do Grupo Provincial do BNG quere dicir unhas palabras. Sí, pois ten a palabra, don Efrén. Sí. Ben, moi breve, en nome miña, en nome do grupo que represento, no persoal coincidimos este tempo breve, pero con todos os meus compañeros que pasaron pola esta casa, pois sempre hubo un debate arduo no político, que é normal por a distancia ideolóxica que nos separe, pero sempre hubo unha boa relación no personal, entón, eso sempre é de agradecer, e creo que ese ambiente se trasladou a esta legislatura, e, polo tanto, neso, eu creo que decía vostede nas súas palabras, e aí estamos de acordo, e para pechar tamén copiándolle algunhas palabras, desexarlle todo o bo no persoal, e moi pouca sorte nesta nova empresa política que comeza, porque aí nos vamos facer o posible para que non teña sorte, pero no persoal toda a sorte do mundo, e foi un placer compartir este pequeno tempo. Moitas gracias, don Efrén. Pois eu tamén, no nome do meu grupo, quero dicirlle unhas verbas, e quero dicirlle, doña Elena, que pois para mí foi unha honra poder compartir con vostede esta corporación provincial case preto 8 meses. Casi facemos para mediados de mes 8 meses. Por tanto, foi unha honra poder compartir esta corporación, como lle digo. E máis aló da intensidade dos debates que vostede decía, pois, home, que tamén creo que tomamos algunha decisión importante por unanimidade nestes meses, así que eu agradezco tamén esa colaboración. E no plano político, como vostede ben dixo, competimos por poder levar a cabo o proxecto político de cada un dos nosos partidos, co obxectivo de transformar as sociedades de ópticas diferentes, lóxicamente, e, por tanto, neste terreo imos a confrontar, como é o que nos toca, non? Pero hai unha cousa que teño moi clara. Por encima de todo están as persoas. Por encima de todo. E no terreo persoal, e vostede sabe que lle teño aprecio. Por tanto, neste sentido, desexo o mellor para a súa persoa nesta nova etapa que inicia vostede voluntariamente. E desexo que actúe con acerto, porque iso será bon para todos en xeral, para Lugo e para Galicia, porque os representantes políticos toca ou ben tomar decisións ou colaborar cando se toman decisións.
E vai vostede para unha casa que representa a todos, na que reside a vontade popular de todos os galegos e galegas, unha casa que eu coñezo ben, porque tive a oportunidade de traballar nela durante 6 anos. Estou convencido de que vostede tamén se vai sentir cómoda para traballar nela. E polo que respecta á Diputación, xa sabe vostede o dito, detrás de min virá quen bon me fará. O sea, que hasta que en algún momento igual a podemos votar de menos, vai todo saber. Ben, nestes case 8 meses que tivemos a ocasión de traballar xuntos, hai unha cousa coa que se atopará no Parlamento que xa non lle vai causar novedade, xa que leva vostede aquí adestrando o control de tempos. Así que no Parlamento tamén hai reloj, e xa non vai extrañar, porque xa levamos isto aprendido, pois xa non vai extrañar. Así que con esta pequena broma, que non é máis como broma, lóxicamente, espero que entenda vostede así, e que eu lle digo con afecto, reiterolle a miña felicitación no nome do Grupo Socialista, e tamén reiterar os mellores deseos para vostede no terreno personal. E se nos vemos por Santiago ou polo Parlamento, espero que invite vostede a un café. Moitas gracias. Levantamos a sesión.